O Concello de Pontevedra presentou hoxe, despois de moitos meses de encontros con hostaleiros e veciños, a modificación puntual da ordenanza de veladores. A principal e máis agardada modificación pasa polo horario que se propón como único para todos os establecementos de 9 da mañá a 1:30 da madrugada. Propoñemos un horario único, vale? De 9 da mañá a 1:30 da noite, vale? Este horario está consensuado con asociacións de veciños e veciñas. É certo que a hostelería facía unha proposta máis ampla, pero entendíamos que era un horario que permitía o desenvolvemento da actividade hostaleira e tamén garantía, doutra banda, o descanso dos veciños e das veciñas. Outra das novidades que introducen é que este horario poderá ser modificado de xeito puntual e aprobado por a Alcaldía ou pola Xunta de Goberno, de xeito que, ademais de na Feira Franca e nas festas da Peregrina, os establecementos poidan contar cun horario máis amplo en festexos como o Antroido ou San Xoán. Senón que abrimos a posibilidade a que en determinados períodos, por exemplo o Entroido ou algún outro San Xoán, pois podamos ampliar o horario, non? Unha modificación puntual que trará consigo sancións por incumprimento de entre os 300 aos 3.000 euros. O Concello terá a posibilidade de intervir naquelas zonas onde poida haber conflicto, como nas prazas da cidade. E con esta modificación, o Concello deuse conta da necesidade de crear unha nova ordenanza de usos de espazos públicos no Concello de Pontevedra a nivel global, que recolla todas estas peculiaridades, que se basee nestas directrices das que falamos do 2009, pero ollo, o 2009 non é o 2017, esta cidade volveu a cambiar, volveuse a modificar, polo tanto, nos enfrontamos a un proceso moi complexo porque a cidade cambia rapidamente. A Concelleira de Promoción Económica non é moito de dar datas, pero se todo segue segundo previsto, nas vindeiras semanas manterán encontros cos hostaleiros, asociacións de veciños, presentaralle este proxecto de modificación puntual á oposición e de cara ao Nadal xa debería estar lista e en vigor este cambio puntual.